que se pido máis autoridade, si, pois autoritarismo é. Si, o que ti fagas con el é outra cousa. Mais eu creo que se vemos o que pasou de 2013 a aquí, vémolo. E vemos como o poder transferido aí ás novas xeracións deu en adolescentes enfermos, enfermos, con moitísimos problemas cognitivos e moi radicalizados, moi polarizados, que acollen de boa gana o autoritarismo e as cousas que son máis, que lles marcan moito mellor que facer. Son menos autónomos intelectualmente. A escola tivo algo que ver, porque a escola é un lugar moi importante na formación das novas xeracións. Vamos, tan importante que historicamente faise obrigatorio para mellorar, si, como historicamente, por exemplo, o fascismo en Italia, poderíamos, ou o nazismo, estudar como actuou desde a escola. E incluso que pasaba nas escolas antes de chegar a eses réximes. E sempre pasa por máis autoridade, máis normas, máis clasificación da poboación. Estámoslo vendo.